lutadores de sofre, lume, acedo, nos difuntos Endesa máis vencidos. Nos que virán e antes se lo lostrego, e son aínda Lenebris e voz de Melrón. Estáse repetindo o que fixo Franco. Agora, rapaces e rapazas, a parte dos que meten na cadea, os outros están nos mandando para a emigración. Nos cábalos da serra e nos mineiros de Lousame aquel 20 de Santiago. Agora, os ladróns de guante blanco, non? Eses están aí ceibos, os que cometen o verdadeiro terror, que son eles, ou sea, encarceran a estes nosos rapaces, porque son peligrosos, non cabe duda. O que eles din é moi peligroso para os que están usurpándonos todo. Os que están querendo facernos tragar mentiras, pero a eito, non? Como que estamos vivindo en unha democracia. Eu chamolle dedocracia, non? A Constitución, que foi unha verdadeira prostitución. Aquí non houbo transición, seguiron os mesmos franquistas. Están facendo de maravilla. Si Franco poidera decir algo, estaría orgullosísimo. Cóllenos, levan máis de un ano, este outro Carlos é recente, pero pasaralle igual. Bueno, é que é arrepiante. O que temos que saber resistir, saberlle dar alento a eses nosos fillos. Entón, a min non me fan avalar rodas de muiño. Non porque son os mesmos. Nos ríos, nas folgas, nas ramaxes, nas protestas, nos muros, nos escritos. Cada un que meten na cadea, para min é un fillo que me encarceran. Entón, daí que cando imos nunha manifestación ou así, danme forza. Eles danme forza, eles e elas. Nos emigrados, nos perdidos, nos presos, nos explotados, reclamo a liberdade pro meu povo. Temos que seguir na loita, temos que seguir berrándolle a nosa raiva, pero si, non chorando, senón incluso, si somos capaces, cun sorriso. Non me niño que